Continuando a liña de traballo iniciada dende a súa chegada á alcaldía, o Executivo rianxeiro segue a dar pasos importantes en materia de servizos sociais, coa posta en marcha de programas de apoio ás familias do municipio. O servizo de madrugadores, coa matrícula actualmente aberta, súmase agora tamén un servizo gratuito de préstamo de axudas técnicas para familias con persoas dependentes, no que se investiron uns 8.000 euros. Segundo explicou o propio alcalde, o que se busca con este servizo é mellorar o día a día das persoas doentes, así como tamén o das persoas coidadoras. Falamos de camas articuladas, de grúas, de asentos para facilitar o baño, unha vez que teñamos a ordenanza reguladora do servicio aprobada, que espero que sea no pleno do mes de setembro, pois se poderán poñer a disposición da xente para que, cubrindo a solicitude pertinente, cumprindo cos requisitos que se recollerán, poidan dispoñer na súa vivenda de algún tipo destes produtos que, en caso de ter que adquirilos, pois estamos falando de uns importes importantes que para moitas familias pode ser imposible de asumir, non? O catálogo de produtos irase incrementando pouco a pouco, atendendo ás propias necesidades das familias. Unha vez que a cousa vai rodando, poidamos ir incrementando este catálogo para chegar ao maior número de familias posibles e para, ademais, incluir produtos que nesta primeira fase non están incluídos e que quixemos enfocar moi particularmente a situacións de unha dependencia elevada, non? Xente que xa estea encamada ou que prácticamente non se poida mover e que poida necesitar este tipo de elementos para incorporarse, para asearse e demais, e que en moitos casos, ademais, as persoas coidadoras acaban sendo, ao mellor, unha persoa sola, unha persoa maior ou unha persoa que non pode, polas súas condicións físicas, mover e desplazar a unha persoa en situación de dependencia, e que con este tipo de produtos será, esperemos, un pouco máis doado facelo, non?